A modificación da ordenanza municipal para a instalación de terrazas foi un dos 13 puntos incluídos na orde do día. O equipo de goberno decidiu leválo a pleno para dar resposta así aos intereses da cidadanía e tamén a actividades hostaleiras, así como para clarificar os procesos de solicitude, autorización e pago das taxas correspondentes. A anterior databa de abril de 2010. O punto saiu adiante cos votos a favor do Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, Iniciativa Cidadá e Ciudadanos, e a abstención do Partido Popular e Boironovo. Foi a AVE quen recolleu dos seus asociados unha serie de propostas e solicitudes que nos fixeron chegar, e desde acá nós empezamos a traballar para valoralas e froito dese traballo conxunto coa AVE o que xurde esta modificación da ordenanza do traballo conxunto, como digo, entre o sector e a administración. BNG imos a apoiar esta modificación da ordenanza, entendemos que a mellora dita ordenanza, e o que si pedimos é que a partir de agora se aplique, que se vele polo seu rigoroso cumprimento. Nos creemos que ten que haber un criterio estético que regule de unha vez por todas o mobiliario e as características das terrazas. Estou cansado de ver unha cantidad de repetición de ordenanzas. Cada goberno que ven, pumba, recorrija as ordenanzas anteriores. A veces mal, a veces mellor, pero sempre corrigindo, sempre rodando a cousa. Neste momento nos imos abster porque entendemos a rúa é de todas, e a rúa é de todas as persoas do noso concello e que queremos ver a opinión de todo o mundo, que parabenizamos a AVE pola súa proposta, pero que agardamos para a votación definitiva a outras propostas que xurdan encima da mesa. Hacer unha terraza, pedir hoy a los hosteleros que fagan o cambio dese mobiliario, deses toldos, a súa costa, pois bueno, é un pouco contradictorio co punto que aprobamos antes, non? O sea, non é moi normal que, por un lado, todos recoñezamos as dificultades do sector, nas primeiras de cambios lle demos unha chance. Na sesión tamén se abordaron outros asuntos de interese, como foi a aprobación inicial da ordenanza de circulación, que saiu adiante co respaldo de todos os grupos, a excepción do Partido Popular, que se abstivo, así como tamén a modificación do regulamento do Consello Escolar Municipal, un punto este último que foi aprobado por unanimidade. Abstención.